Reabrir o asilo que xestionaban as irmáns dos anciáns desamparados e que permanece pechado dende hai 6 anos sería, segundo Marea, a resposta máis adecuada á escaseza de prazas en residencias da terceira idade en Pontevedra. Así o declaraban esta mañá o voceiro municipal da agrupación, Luís Rei, e a parlamentaria Paula Verao. É tamén un problema xeral que temos tratado en Marea, xa que o número de prazas en residencias de maiores, mesmo en conxunto, tanto públicas como privadas, pois está por debaixo da rateo media do Estado, pero é que ademais o 67% das prazas son privadas, é o nivel de privatización máis grande de todo o Estado, e tede en conta que nun país avellentado como o noso, coas segundas pensións máis baixas, acceder a unha praza privada que de media está nuns 1.500 euros, máis se é para persoas dependentes que sobrepasa os 2.000 euros, pois é moi difícil. A situación agravouse de maneira especial hai 6 anos, en 2012, cando se pecha sorpresivamente dun día para outro o asilo de Pontevedra, que levaba 130 anos aberto na cidade e que acollía a 160 persoas. Segundo Marea, a falta de prazas públicas é inadmisible nun país avellentado e o rateo por habitante está moi lonxe do recomendado pola Organización Mundial da Saúde. A Organización Mundial da Saúde pide que se oferten 5 prazas por cada 100 maiores de 65 anos. En Galicia a media é 3,05 prazas por maiores de 65 anos, pero é que en Pontevedra esa media descende a 1,75 prazas por maiores de 65 anos. Ca campaña Salvar o Asilo, Marea empraza o Concello, en colaboración ca Xunta, a rehabilitar as instalacións para devolverlle o seu uso. Pedimos que polo valor social acumulado no asilo ao longo de máis dunha década de servizo a Pontevedra, que non só é o servizo das monxas, das irmás dos anciáns desamparados, senón das propias institucións pontevedresas, porque contribuíron ao seu sostemento de maneira decisiva tanto a Diputación Provincial como o propio Concello de Pontevedra. Pensamos que habería que volver a aproveitar esas instalacións tan céntricas. A formación aposta pola compra do inmoble ou, de non ser posible, pola expropiación. De momento, no plan xeral vixente en Pontevedra, eso é solo urbano consolidado, aínda que con consideración de asistencial privado. Nos pensamos que a adquisición permitiría entregarlo libre de polvo e palla á Xunta de Galicia para que, unha vez que o teña a disposición, acometa as obras necesarias, que son evidentes, de rehabilitación do espazo e de posta en funcionamento. A opción de rehabilitación sería a máis adecuada, segundo Rei, porque é máis económico e rápido, como se demostra en actuacións como as realizadas na antiga sede autonómica de Benito Corval. Marea lembra que a Xunta anunciou ao principio da legislatura unha residencia pública en cada unha das 7 cidades galegas, pero que aínda non hai ningunha. No discurso de investidura comprometeu pois case 1.000 prazas máis. Estamos a mediados de legislatura e non hai ningunha. Só está avanzado o convenio para facer a residencia de Santiago de Compostela, pero esa idea de ter a final de legislatura esas case 1.000 prazas nas residencias nos entendemos que é un desideratum, pois, por exemplo, nestes orzamentos 2019, o plan Coma na Casa, que é ese que recolle pois as residencias nas 7 cidades, reserva para a provincia de Pontevedra, para as dúas residencias, para Vigo e Pontevedra, pois simplemente 1,1 millóns de euros para o que sería a construcción e 138.000, un pouco máis, para o que sería a reforma. É evidente que isto non garante que neste ano se vai a impulsar a residencia na cidade de Pontevedra. Marea rexistrará unha moción para debater no Pleno Municipal de novembro. Tamén presentará unha proposición non de lei no Parlamento para que a Xunta competente neste eido se implique nas xestións.